Que tal, como están? Benvidos ao Preguntoiro. Ximos falar desas moitas actividades que vemos durante o verán nas rúas de Compostela. Un dos programas que se fan na cidade é o Festival Feito a Man, que organiza a Asociación Cultural Cidade Bella. Hoxe temos aquí o seu presidente Andrés Villasenín para falarnos deste programa e das súas actividades. Andrés, benvido, moi boas. Pois contanos, Andrés, este festival Feito a Man, como decimos, que se desenvolve durante este mes de agosto, engloba varias disciplinas. Vos, dende a asociación, como definiríades este evento? Bueno, pois este evento é un festival que o motivo era basicamente sacar á rúa todas as actividades que se iban desenrolando ao longo do ano nos nosos espacios. Basicamente ese é o motivo, e sigue sendo o motivo do festival. Pois enseñar a mostrar na rúa pois todas as cousas que se fan dentro dos espacios durante todo o ano, durante todo o inverno. Os espacios que serían os vosos bares, os vosos locais de ocio, porque hai que dicir que a Asociación Cultural Cidade Bella está formada por varios locais de ocio da cidade do casco histórico, como ben di o seu nome, non? Por que decidides facer esta asociación? Esta asociación ten 23 anos. E, bueno, pois hai 23 anos a zona bella de Santiago non estaba tan dinamizada como nos últimos anos, non? E entón, bueno, pois foi un grupo de pequenos hosteleiros que se estaban empezando a sentar na zona bella e a partir de aí xurdiu. Eran 4 ou 5, non eran moitos máis nese momento. E as primeiras actividades que comezou a facer a asociación, cales serían, entón? Pois mira, en 23 anos a asociación leva feitas bastantes actividades de todo tipo. Hai anos facíase o Festival Internacional de Música Folk, tamén había algúns certames de literatura, sigue habendos, pero bueno, máis ben agora o que hai son pois actuacións tanto de teatro como actuacións musicais, basicamente, non? Voltando a si hai algúns certames de poesía, sigue habendo algúns certames de poesía en algún local tamén. Un poquinho de todo, ainda se conserva. Dicía eu, voltamos a este festival, a Feito a Man, que, como dicíamos, é sacar todas esas creacións artísticas á rúa. Que supón para esos artistas, para esos creadores, poñer as prazas e os lugares tan emblemáticos que hai en Santiago, non? Para que fagan as súas creacións e as mostren? Bueno, pois, lóxicamente, darse a conocer a un público un pouco máis amplo, non? En agosto está a cidade chea ou veñen bastantes visitantes, entón iso é bastante gratificante tanto para os visitantes como para os artistas, non? Encontrarse con un espectáculo na rúa de unha calidade, creemos que bastante consolidada e importante, non? E bueno, eso, amosar comunicar o seu arte. Como se organiza o Feito a Man? A xente que participa, que fai os seus espectáculos na rúa, hai, non sei, como un xurado que elixe que vai participar, ou calquera que se achegue a vos e vos diga eu quero estar neste festival, como é a selección? A ver, a selección é un pouco, basicamente, o que te dicía antes. Todas as representacións, actividades que se van facendo ao longo do ano, pois máis ou menos son esas. Sempre aparecen algunhas cousas novas ou que están cercanas á cidade e nos parecen interesantes. Pero o grosso dos artistas son xente que está durante todo o ano actuando nos nosos espacios. Xa estades en contacto con eles, non? Sí. Xa para eles é unha cita fixa, quizás, o Feito a Man. Sí, home, intentamos ir mudando. Moitas veces dá a sensación de que sempre son os mesmos, pero non sempre son os mesmos, é dicir, sí é verdade que van repetindo de vez en cando algúns artistas, pero bueno, tamén é inevitable, somos os que están durante todo o ano na cidade. Dicíamos que engloba moitas disciplinas, o Feito a Man, teatro, performance, música, pero non sei se hai algunha parte que destaca máis. Por exemplo, non sei se as actuacións musicais, ou por isto de que ao mellor son máis vistosas ou chaman máis a atención, non sei. Dan máis un pouco no ollo e dan máis na orella, sobre todo, non? Pero, e bueno, porque si hai moita máis desenvolvemento musical na cidade, ou polo menos nos nosos espacios que performance ou teatro, sí.
Que significa para vos ser unha parte importante destas programacións que hai en verán na cidade, desta animación na rúa? Porque temos varios programas, hai circo, hai o programa Verán na Rúa, estades vos que xa tamén estades en todos os calendarios. Que papel xogades? Que significa para vos? Bueno, pois intentar facer un pouco de cidade tamén, non? Un pouco de cidade e amosar pois as cousas e comunicar as cousas que tamén se fan dentro desta cidade. Axudavos o Concello ou como se organiza o Feitoman? É moi complicado poñer en marcha un evento deste tipo? A ver, poñer en marcha un evento deste tipo si é complicado. Nos levamos moitos anos e temos o traballo máis ben, ou, bueno, moi ben, non sei se organizado sería a palabra, pero bueno, que non nos resulta moi incómodo. Por parte do Concello, bueno, pois gustaríanos que é o patrocinador principal, pero ás veces é contradictorio eso de ser o programador principal porque sempre está berrándonos, por así decir. O sea, como se fóramos nenos pequenos e como se tiveran que andar con nos avareadas. Que facedes logo para que vos ver? Bueno, por que motivos? Moitas veces é unha certa, digamos que, desincronización con eles, parece, a sensación. Non sei, non facemos nada do outro jueves, facemos algo que é algo lóxico, intrínseco na vida das xentes, pois comunicar cousas e sentimentos, nada máis. Supoño que mellor algún dos problemas ven por tema de permisos, porque como dicimos, as actuacións son en espazos públicos, hai máis programas, hai máis actuacións, e non sei se ao mellor hai que cadrar moito. Intentamos cadrar horarios, e non incomodar, pois, bueno, pois outras actividades que se fan na cidade. Pero, bueno, esta tamén é outra actividade que se fai na cidade que ten que ter o mesmo dereito a facerse na cidade e o mesmo pulo. Pero sentides apoio ou estades un pouco... Apoio sentimos, apoio sí, pois porque, volvo a dicir, é o noso patrocinador institucional, por así dicirlo, non? Pero moitas veces vemos que hai un exceso de celo por parte de funcionarios, pois tratándonos como se fóramos, non sei, prácticamente delincuentes, non sei. E a resposta da xente, que é a que finalmente é a quen vai dirixido toda esta organización, todas estas actividades, como é a resposta do público? A resposta da xente é maravillosa. É xente de Santiago que está esperando o Feitoman, pois, con ansiedade e a xente que ven de fora, pois, parece algo maravilloso que nunha cidade pequena que exista este tipo de movimentos, que non son institucionais, por así dicilo. Pero que lle dan vida un pouco á cidade, non? Ás rúas. Sobre todo as rúas tan emblemáticas desta zona. Danlle moita vida, e esta cidade, vive do que vive. Somos unha cidade, pois, de ocio, moitos ocios, hai varios ocios e hai varias maneiras de catalogar os ocios, pero este é un máis. Unha cidade turística, sobre todo no verán. Unha cidade turística e de servicios, unha cidade ao final dun camiño, unha cidade que vive do que vive, de enseñarnos. Non sei eu se as inclemencias meteorolóxicas influíron algo este verán nas actuacións, porque é un tema moi falado, non? Porque non está acompañando moito o bo tempo, e para as actividades que se fan en plena rúa, non sei eu. Pois mira, este ano ainda foi bastante bo, vamos a ver, está facendo bastante frío, pero a chuvia solamente nos amenazou un par de tardes. E, bueno, solucionámoslo bastante ben. O sea, houbo solución, non tivemos que aprazar ningún tipo de espectáculo. Pero, bueno, ben, de momento este ano, pois o tempo estivo nos respetando bastante. Pois é, que hai esa idea de que temos un mal verán, pero a fin de contas logo se te pos a mirar, por estas cosas non foi tan perxudicial. É bastante cativo, pero, bueno, polo menos non choveu. Si é verdade que está facendo unha temperatura bastante fresca, pero, bueno, nestes últimos 20 días de agosto non choveu. Bueno, 20 días ainda non van 20 días, pero quero dicir que nestas dúas ou tres semanas que levamos de Feitoman, respetounos bastante a chuvia. Bueno, mellor para que quede todo máis lucido. Non sei se tedes algún plan B
dese chove, hai un espectáculo, sí. pois levalo a algún sitio Pois cuberto. intentamos levalo a algún sitio cuberto o máis cercano a ese espectáculo. O que pasa é que perde un pouquiño tamén o sentido, non? Que ten o feito a man, que pois precisamente eso, sacar á rúa pois as cousas que durante o inverno temos que facer dentro dos espacios. Por que é feito a man? Por que se chama así? De onde sai un pouco ese nome? Que cho preguntarían o mellor moidísimas veces. Sí, pois mira, feito a man, pois porque algo traballado así por nós, non sei, sin máis pretensións. As cousas feitas a man son as cousas que teñen pois, certo valor, bueno, máis valor que todo o que está industrializado, non? Porque toda a xente que participa no feito a man, que fai os seus traballos, as súas actuacións na rúa, son xente de aquí de Santiago ou recolledes un pouco de todas partes? A ver, son xente que viven en Santiago, son xente que están pasando as súas etapas en Santiago. Santiago, bueno, sempre foi unha cidade de paso, non? Sigue sendo unha cidade de paso. Entón, bueno, xente que bota aquí tempo, bueno, son santiagueses a fin de contas, non? Ainda que sexan estudiantes ou que sexan. Sí, claro, non? claro, claro. E cales son as vosas ideas de futuro? Onde pensades que podedes chegar co feito a man? Vedeslle unha longa duración? Bueno, esperemos que sí. Esperemos que sí, claro que sí, porque non. Non nos plantexamos nada como futuro, simplemente, bueno, seguir facendo as cousas, sí, bueno, verase. Esperemos que se poida seguir facendo e mellorando. Non vos cansades, entón, non? Non, de momento non. Ainda que hai xente que pretende cansarnos, nos vamos a cansar. Non sei se vos leva moito tempo cadrar todo, se xa cando remate este feito a man xa empezades un pouco a organizar o próximo ou ata o verán que ven non retomades a cousa? Intentaremos facelo canto antes, pero bueno, sempre tardamos un pouco máis da conta. Empezamos, bueno, pois xa ben entrado o ano. Preguntabache antes pola resposta do público, así un pouco en xeral, non sei neste mes de agosto en concreto, e polo que estábamos dicindo, que ao final si a choiva foi respetando estes días de agosto esas actuacións. Que tal a afluencia de xente? Tedes así un pouco unha visión de como está indo a cousa? Sí, a afluencia sempre é maravillosa. A verdade é que a afluencia é algo que non falla nunca. Tamén é moi fácil, non? Dicir, a cidade está, bueno, hai xente por a cidade camiñando, hai xente que está disfrutando da cidade, que están de vacacións, dicir, ofreceslle un espectáculo e enseguida unha cidade pequena na que se escoita enseguida se algo está sonando en calquera sitio, dicir, un bo reclamo, non? O sea, que ainda que vayas de paso, ves algo e aí quedas a ver que pasa, non? Sí, bueno, un pouco pasa eso, sí. E os artistas que participan, que visión vos dan do festival? Bueno, os artistas están encantados, porque, a ver, tocar nesta cidade, na rúa, pois é moi gratificante, non? O sea, poder tocar en Cervantes ou na Quintana ou diante dos espacios das terrazas dos bares, son sitios, bueno, son Albert Halls pequeninos. Sodes unha gran plataforma, a fin de contas, non? Para un bo escaparate, para facerse ver e iso, para poder participar na rúa que nun día normal un por si só pois é difícil que poida poñerse en calquera praza, non? A ver, e estos son os espacios onde se poden dar a conocer tamén, non? É dicir, ningún músico, ningún artista, ningún actor vai dende a súa casa directamente a un teatro ou non sei, a un plató de cine, non? Hai que pasar antes por algún sitio onde alguén che poida botar un ollo, non? Sí, claro, darse a conocer. Despois será mellor cuestión de sorte tamén, de quen te poida ver. Bueno, claro, tamén, sí. Pero bueno, gratificante estar aí de cara ao público, ese público que non sabes quen é, que se mezclan os turistas cos composteláns, iso é o mellor o que ten de especial, non? O feito a man. Sí, basicamente eso. Bueno, pois Andrés, moitísimas grazas por vir aquí a contarnos un pouquiño este feito a man. Agardamos que siga respetando o tempo, que se poidan facer as actuacións e animar a xente que cando vexan algo por aí que lles chame a atención que se paren a verlo, non? Pois moitas gracias. Pois gracias a ti, nos voltamos mañá con máis entrevistas no Preguntoiro. Gracias por atendernos.